Que tal, como estades? Neste noveno capítulo que estreamos na Semana das Letras traémosvos un monográfico sobre un dos nosos autores máis xigantescos. Unha persoa que marcou escola dende o punto de vista artístico e que empezou a deseñar hai case 100 anos desde a política, pero tamén desde os seus cartéis, desde as súas viñetas e desde os seus escritos a Galicia do século XXI. Coincidiredes comigo en que é moi difícil abordar todas as caras de Castelao en apenas unha hora, polo que desta vez creo que vos vou propoñer un programa dobre. Nesta primeira entrega faremos unha cronobiografía do Rianxeiro na que iremos deténdonos naqueles momentos, naqueles traballos que son claves para entender a súa traxectoria persoal e profesional. En unha segunda entrega faremos unha análise máis repousada, máis pormenorizada do seu pensamento político e tamén do seu legado artístico. Porque ambas cousas en Castelao van da man. Non podemos entender unha sen a outra. Porque, como el mesmo dicía, eu nunca cultivei a arte pola arte. Entendí a arte como un medio de expresión ao servizo de Galicia co que interpretar a dor, pero tamén a esperanza do pobo galego. Así que, aproveitando que estamos en pleno ano Castelao, tentaremos debullar as súas obras máis sobranceiras e tamén o legado político do Rianxeiro. Farémolo coa axuda de voces expertas como estas. A autonomía hoxe, tal como a temos, sería históricamente inconcebible sin o esforzo de Castelao na súa xeración e do Partido Galeguista. No seu momento, na defensa que el fai do autogoberno, mesmo durante a guerra, en exilio. É imprescindible ollar Castelao de un xeito unitario. A súa arte, as súas artes plásticas tan variadas, a súa literatura, o seu labor como pensador, como ideólogo, como político activo ao servizo do nacionalismo galego, todo isto son as faces de un mesmo poliedro e non cabe facermos aí escisionismo de ningún tipo. É un home que cando fai os seus dibuixos está a favor de que teñan voz os excluídos, de poñerlle rostro aos excluídos, de poñerlle pensamentos aos excluídos, de que participen en política os excluídos. E toda esa xente que é mayoritaria poda decidir libremente como demócratas o que queren facer das súas vidas. Castelao, nos momentos da guerra española, fai eses álbums que son de un realismo como non houbo no mundo. Sen Virxinia, o Museo de Pontevedra non tería tanta obra de Castelao como ten. Neste programa especial recordaremos coa axuda de Xan Carballa o latexar de Galicia aquel 28 de xuño de 1984 no que os restos de Castelao regresaron a Galicia 34 anos despois da súa morte no exilio na Arxentina. Señores, señoras, a policía cargando contra a xente que dende as 4:30 da tarde berraba e asubiaba os membros da Xunta, os políticos deste país e berraba as seguintes frases: a Castelao non se traiciona e Galicia ceibe poder popular. O momento máis crítico é cando se cambia o recorrido e se lle furta a xente poder facer, por así decirlo, a homenaxe pasando por diante. Cambian o recorrido dunha rúa para outra e aí é onde se produce a carga policial máis forte, non? E eu creo que é máis o temor ao popular que outra cousa, non? E falaremos de Antes de Nós, a longametraxe dirixida por Ángeles Huerta e guionizada por Pepe Coira, que retrata a vida de Daniel xunto a Virxinia antes de converterse no Castelao que todos coñecemos. Ben querido irmán Daniel, a maldita gripe está batendo con forza e en Rianxo non queda médico ningún que atenda a xente. Dilles que non vas, Daniel. Ti non deixar a la medicina. Cando a min a produtora me propuxo escribir algo sobre Castelao, eu tuve a sensación de decir, bueno, pues vamos ver que versión podíamos dar dun home cunha biografía tan enorme e tan inabarcable nunha película, non? E a opción foi buscar un par de episodios pequenos, pero que pudieran ser significativos. Virxinia súmase a isto, non? Quero decir, non é unha espectadora, non? Senón que acompaña neste camiño, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.
Debuxante, narrador, ensaísta, pintor, dramaturgo e todo un animal político. Todo isto era Castelao, nado en Rianxo 29 de xaneiro de 1886, con tan só 10 anos emigra a Argentina xunto a súa nai para coñecer a seu pai, que o deixara en Galicia sendo un meniño de meses. Alí nacen as súas irmás e tamén alí nace a súa querencia polo debuxo. No ano 1900, a familia regresa a casa. O xove Daniel saca o bacharelato en 2 anos e decide estudar medicina. Na facultade comeza a adquirir certa sona polas caricaturas que facía do profesorado. Tras acabar a carreira, instálase en Rianxo, onde comeza a exercer a medicina. Pero nunca abandona o lápis. Aos 22 anos publicanlle os primeiros debuxos e monta a súa primeira exposición. As súas ilustracións empezan a aparecer na prensa e vai conformando pouco a pouco a súa seña de identidade. É curioso que Castelao a todas as súas obras, e concretamente a estas que estamos amosando no Museo de Lugo, chamáballe deseños para referirse aos dibuxos. Moitos deles foron despois reutilizados por el para publicalos en revistas e xornais de gran difusión como El Faro de Vigo, El Sol, La Esfera, la Ilustración Española e Americana. Sobre todo para as viñetas en tinta, ten un estilo moi simplificado, con as líneas moi... Quero dicir, que caen nun sitio con decisión, non parece que sea nada aleatorio, os personajes casi que son como geométricos. En ese sentido, creo que é o que o fai destacar. No ano 1912, con 26 anos, comeza a perfilarse a personalidade política de Castelao. Adírese ao movemento obreiro de Basilio Álvarez, que tentaba promover a renovación técnica do agro e loitar contra o caciquismo e o sistema foral. Unha inquedanza que Castelao trasladaría de forma reiterada en moitas das súas viñetas. En outubro dese ano, casa con Virxinia Pereira, pero pouco despois a parella debe cambiar radicalmente de vida tras sufrir un desprendemento de retina que o deixa ao bordo da cegueira. Daniel decide entón opositar ao Instituto Xeográfico de Estatística e consegue unha praza en Pontevedra, onde se instalan no ano 1916. En Virxinia creo que non podría ni siquiera ter feito todo o que fixo, non? Porque el tivo, sabedes, moitas complicacións físicas, non? Sobre todo a cegueira. Ela foi fundamental incluso para medir o tamaño das mans dos negros que debuxaban en Nova York. Contaba ela no seu epistolario, que é maravilloso, non? Que chamaba o meu bacallao, porque naquele momento estaban como de moda unhas latas de conserva nas que aparecía un neno agarrando un bacallao e así como levando, non? As costas, e ela decía que ela andaba igual con Castelao porque eso, ele tiña moitos problemas pola cegueira, entón ela tiña que facerlle un pouco de lazarillo, efectivamente, ela un pouco case que bromeada. Moita obra de Castelao sería moito máis difícil de ser real sen Virxinia axudando no día a día. Pontevedra era un fervedoiro durante aquel primeiro cuarto do século XX. Castelao funda a agrupación local das Irmandades da Fala, consegue praza como profesor de debuxo e comeza a frecuentar as tertulias literarias e os encontros políticos da cidade. No 1918 asiste en Lugo á primeira Asamblea Nacionalista e 2 anos despois Vicente Risco fíchao como director artístico da revista Nós, onde xermolou o espertar cultural e político dunha Galicia que comezaba a mudar. Ese álbum Nós, con ese Nós plural e majestático, está moi cargado de simbolismo e incluso lle dá unha parte ao espectador, ao lector, para que el profundice no misterio que hai aí, non? De vida e tamén de morte. Unha obra moi traballada, donde se ve as súas grandes habilidades de dibuixante, non? Que ten e que está moi metido nesa idea de buscar o espírito. A teoría de Nós, dos bos e xenerosos, era afianzar o seu galeguismo con unha idea de igualdade, non? E de convivencia e de pacifismo que sempre caracterizou a Galicia. En xaneiro de 1921, Castelao consegue unha bolsa de estudos que o levará durante 9 meses ata Francia, Bélxica e Alemanha. Alí empápase do ambiente artístico e cultural das vanguardas europeas. Ao pouco de chegar, publica a súa primeira novela breve, Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete. Cando ele escribe, publica en 1922 ese libro de ficción que logo tamén está pensado como un monólogo dramático, que é O ollo de vidro. Ele está misturando varias tradicións diferentes, non? Por un lado,
ele está pois traballando dende a literatura oral popular, dende os contos de defuntos e aparecidos e as santas compañas, pero tamén dende esa beta do humor galego que reflexiona sobre a morte para rirse dela, non? O famoso refrán de rir cun ollo e chorar con outro, a aproximación de Castelao a morte ten moito de humorismo nese sentido profundo, non? De facerse cargo da súa centralidade, non? Do cotiá, pero ao mesmo tempo tomar unha perspectiva dela. A década dos 20 foi unha década de moita actividade para Castelao. Participa na fundación do Seminario de Estudos Galegos, da Coral Polifónica de Pontevedra e tamén do Museo de Pontevedra, que albergaría cos anos o legado artístico do Rianxeiro. Ele está no proceso de creación do museo. De feito, vai formar parte como vocal do seu primeiro patronato e un cargo que, ademais, pese ao exilio dele, estuvo a súa vacante sin cubrir hasta o ano 1950 que faleceu. E bueno, participou en toda no proceso de creación, na rehabilitación do primeiro edificio, na programación das salas, a instalación das primeiras salas que se inauguraron no museo no ano 29 e tamén depositando obra súa. O sea, estamos desde o primeiro momento Castelao está no museo. No ano 1926 publica o primeiro volume de Cousas. Unha obra magistral que, como moi ben recordou Risco nas páxinas de Nós, constitúen por sí ou inaugura un subxénero literario. Aí estamos xa no 50-50, na simbiose exacta de arte plástica, grabado, e arte literaria. E son pezas de un ourive, de un xolleiro, de un auténtico cuidador da literatura, onde nada sobra e nada falta. A vida dalle unha nova labazada a Castelao no 1928. O seu único fillo, Alfonso, o que chamaban Pachucho pola súa febleza de saúde, falece prematuramente aos 14 anos. A noticia causa un profundo baleiro na parella, pero lonxe de afastalos, o pasamento do pequeno Alfonso úneos aínda máis e o matrimonio decide poñer terra de por medio emprendendo unha viaxe pola Bretaña. Foi un punto de inflexión para o matrimonio. Antes de morrer o neno, que morre durante a estadía en Pontevedra, ela estaba moi volcada no cuidado do pequeno, de Pachucho, e ele estaba pois totalmente imbuído nesa Pontevedra máxica dos anos 20, non, dos faladoiros con bóveda, estaba como moi imbuído na vida social, cultural, e estaban como, incluso sabemos que tiña amantes, non, que coñecemos, mesmo pintou algunhas súas amantes. Eu diría que foi unha etapa en que o matrimonio estaba un pouco distanciado. E entón produce a morte do neno unha unión do matrimonio. De feito, viaxan xuntos a Bretaña cunha bolsa da Deputación, precisamente un pouco, viaxan xuntos un pouco para afastarse desa Pontevedra que de repente se lles fai irrespirable, non? Sen o neno. Nacen así as Cruces de Pedra na Bretaña. Non só reflicten a destreza, a calidade, a alta calidade dun debuxante, senón tamén que acumulan moita erudición ou coñecemento arredor deste patrimonio artístico. No ano 1931, Castelao comeza a saborear a política. Sai elixido deputado por Pontevedra e participa na fundación do Partido Galeguista. A súa obra adquire un carácter máis comprometido, como evidencia o álbum Nós. Ele é consciente de que para defender Galicia hai que entrar na actividade política para que dende as institucións transformar Galicia. Castelao comeza entón a cavilar na posibilidade de dotar a Galicia dun estatuto de autonomía. Traballa desde a política e desde a creación artística co obxectivo de avanzar no deseño da súa Galicia soñada. Pero o triunfo da dereita en plena revolución de Asturias e durante a proclamación da República Catalá dá lugar a unha violenta reacción do goberno conservador que reprime calquera acción dos partidos de esquerda e tenta descabezar o Partido Galeguista. Desterran a Alexandre Bóveda a Cádiz e a Castelao a Badaxoz, despóxano da súa praza de profesor de debuxo e obrígano a abandonar forzosamente a súa ben querida Pontevedra. Que hai un personaxe que se chama Emiliano Iglesias, que é do Partido Radical, Republicano Radical,
e que di un elemento peligroso é Bóveda e un elemento peligroso é Castelao, porque pensan, porque son as persoas que teñen moita repercusión social e castíganos os dous. Entón, sírvelle para saber que esa dereita é intolerante, que esa dereita non está a favor do Estatuto de Autonomía, e entón o que lle vai a obligar é que cando el volva dese desterro, di, non podo facer nada coas dereitas republicanas, porque son católicas, conservadoras, antiautonómicas, antiestatutistas, non son laicas, non é hazaña, e digo, eu só podo conseguir ese proxecto coa esquerda republicana. Por eso el vai apoiar despois a incorporarse na Fronte Popular. E hai que decir que a Academia sempre se negou a cubrir a súa praza, é dicir, a praza de Castelao foi de Castelao ata a morte de Castelao no exilio. Case 2 anos vive Castelao alonxado dos seus en terras extremeñas. Durante a súa estadía en Badaxoz, comeza a escribir unha serie de artigos que posteriormente se integrarían no Sempre en Galiza. Contén unha parte memorialística, outra parte importantísima dedicada a recordarnos que somos un país, que somos un pobo con historia, outra parte de explicación didáctica clara dos principios fundamentais do nacionalismo galego e de por que somos, sobre que feitos obxectivos pousa a definición de nación para Galiza, e unha parte xa moi lúcida sobre a estrita sincronía dos anos 40, da década de 40, en que el viveu. A finais de 1935, o goberno de Portela Valladares levantalle o desterro a Castelao e o Rianxeiro regresa a casa. O triunfo da Frente Popular nos comicios de febreiro do 36 dá azos aos galeguistas, que conseguen 3 actas de deputado no Congreso. Desde o seu escano na Cámara Baixa, Castelao centra os seus esforzos na redacción do que había de ser o Estatuto de Autonomía do 36. Del son e de Díaz Baliño e dun novísimo Isaac Díaz Pardo os cartéis do referendo. É un home que cando fai os seus dibuixos está a favor de que teñan voz os excluídos, de poñerlle rostro aos excluídos, de poñerlle pensamentos aos excluídos, de que participen en política os excluídos. E toda esa xente que é mayoritaria poda decidir libremente como demócratas o que queren facer das súas vidas. Un tema que estaba no debate é a Estrela Roxa, vinculada moi, si se quere, ao mundo marxista, e a Estrela Branca, que era de liberación. A estrela nosa é a estrela dos magos, é a estrela de Moisés, é a estrela dos peregrinos de Santiago, a que ten 5 puntas en relación coas 5 rías, con 5 montes emblemáticos. Sempre o levaba todas estas cuestións pola causa de Galicia, non? Pensar o mundo dende Galicia, ver Galicia dende Galicia. Outro dos temas que era moi alarmante é a vaca que está muxindo un señorito, non? Que está muxindo para levar o leite para Madrid, non? O 28 de xuño do 36, a cidadanía galega refrenda cunha amplísima maioría o texto estatutario. O 15 de xullo era a data fixada para que o estatuto entrara nas Cortes. Castelao viaxa a Madrid xunto a súa muller Virxinia e unha amplísima delegación de galegos que traballaran activamente na campaña en favor do estatuto. Pero estoura a Guerra Civil, enterrando nun caixón as ilusións e proxectos dos seus promotores. Él é consciente de que hai un ambiente de tensión, pero tamén é un momento ilusionante. Quería aproveitar eses ventos favorables e foi por unha roupa, unha muda. Cando se produce nese xullo do 36 o golpe de Estado, o alcalde de Compostela, Ángel Casal, volve con María Miramontes, el lle di que non volvan, que espera a ver como van as cousas, e, bueno, desgraciadamente sabemos que Ángel foi asasinado, non? Nun primeiro momento, Castelao fica na capital. Posteriormente, trasládase a Valencia e Barcelona, seguindo os pasos do goberno republicano, e asiste horrorizado o avance das tropas franquistas. Os habla un hombre impregnado de dolor, que no sería capaz de disponer de la vida de los demás, pero que dispone de la suya y la ofrendería alegremente si con el sacrificio de su vida cesara esta matanza de hombres que está ensangrentando el suelo de toda España.
Tengo el dolor que cualquier hombre puede sentir en el momento de ver truncadas sus mejores ilusiones. Pero yo os digo que tengo fe en mi Galicia mártir, porque los martirios pasados crean nuevas energías para la lucha. En Galicia os golpistas irrompen na súa casa de Rianxo coa intención de prendelo. O non dar con el, desvalixan o inmoble e ordenan a confiscación de todos os seus bens. El vai a sufrir un expediente de responsabilidades políticas que suporía a confiscación de todos os seus bens do que tamén da súa obra plástica, escrita e demais que conservaba na súa casa de Pontevedra. Eses materiais serían depositados no museo, pero non como depósito no museo, sino como un paso previo a súa poxa, non? Para cubrir a sanción que se lle poría por a responsabilidade política. Estes bens, os entonces responsables do museo lograron paralizar a poxa, o que tería suposto a dispersión definitiva de todo o conxunto. Temos que pensar que solo en obra plástica na súa casa no ano 37 había máis de 1000 obras. O non poder loitar no fronte polos seus problemas de visión, Castelao decide colaborar coa República empregando a súa mellor arma, os debuxos. El ten a palabra, el ten o enxeño para defender a democracia. Sin embargo, non se pode enfrontar ante un fusil. Entonces, el só se pode defender a través dos debuxos, dos seus textos e apelando a xente en que teñen que entrar nunha vía de diálogo, nunha vía da democracia e sigue loitando desde o exilio para que a República que veña en España sea federal, para que Galicia teña un estatuto de autonomía e para que volvamos á vía do progreso e máis ben da perfección. En Valencia edita os seus 2 primeiros álbumes de guerra, Galiza Mártir e Atila en Galiza. Castelao, nos momentos da guerra española, fai eses álbums que son de un realismo como non houbo no mundo. Os álbumes de guerra, os 3 álbumes milicianos, Atila en Galicia e Galicia Mártir, pois realmente tardaron moitos anos en poder ser editados con dignidade. Decíase que eses dibuixos baixo ningún concepto se podían publicar, baixo ameaza, ¿no? Pero esa determinación censora do franquismo tácitamente estuvo actuando hasta pasados os anos 90. No ano 1938, Castelao aproveita unha viaxe oficial a Moscova por encargo da Comisión Cultural Republicana para expoñer os seus álbumes de guerra. De alí parte a Cuba e da illa caribeña marcha aos Estados Unidos para catar fondos en favor da causa republicana. En Nova York fixa temporalmente a súa residencia e sae o prelo o seu terceiro álbum, Milicianos. Pero Castelao non atopaba acomodo en Norteamérica. Están en Nova York e de repente, claro, se converten nuns inmigrantes en papéis, porque isto non valía de nada os papéis da República, non? Entón, ese é un período de moito desasosego para a parella, porque que facemos agora aquí? Non tiñan cartos, non tiñan traballo, bueno, ele estaba debuxando, pero están en problemas económicos, non teñen papéis. Decía, é que aquí en Nova York nin siquiera podo traballar fregando pratos nun restaurante porque non teño papéis. En xullo de 1940, Castelao marcha a Montevideo e de alí a Bos Aires, onde estivera emigrado de neno 40 anos atrás. Fai 45 anos era eu un emigrante sen máis desexos que os de atopar o meu pai. Agora son un refuxiado político a quen lle negaron toda a carta de cidadanía. Creo que veño embellecer onde me criei e oxalá que volva de novo algún día. Eles chegan a Argentina e son recibidos, bueno, pues como estrelas, non, do firmamento, porque ele era unha persoa xa que tiña, evidentemente, era para o pobo galego emigrado e exiliado. Castelao era o seu deputado, era o máximo representante desa Galiza democrática que acababa de refrendar o estatuto. Eu supoño que ten que recibila con dor, porque el cando vai non vai como un emigrante, el vai como un exiliado, non volve ver nunca máis a súa nai, non volve ver nunca máis as súas dúas irmás, quedanlle aquí os amigos, a parentela, e quedalle unha Galicia asasinada. En Bos Aires, Castelao edita o Sempre en Galiza e as Cruces de Pedra na Bretaña, que non puidera publicar en Galicia, e estrea en Bos Aires Os vellos non deben de enamorarse. Coincidindo con esta estrea, diríxese aos galegos da diáspora e trasládalles o que sería o principio reitor de toda a súa creación artística. No hay obra de arte capaz de resistir el juicio del tiempo que no lleve el cuño de una nacionalidad, y por extenso que sea su imperio, jamás pierde el aroma de la tierra y del momento en que fue creado.
Así esta obra mía é imprescindível, como digo, ollar Castelao de un xeito unitario. A súa arte, as súas artes plásticas tan variadas, a súa literatura, a súa produción, o seu labor como pensador, como ideólogo, como político activo ao servizo do nacionalismo galego, todo isto son as faces de un mesmo poliedro e non cabe facermos aí escisionismo de ningún tipo. Con 59 anos e afastado da súa terra, Castelao constitúe en Montevideo o Consello de Galiza e participa na creación de Galeuzca xunto cos nacionalistas cataláns e vascos. Pero eses pasos non foron entendidos por todos e comezan a xurdir reticencias entre os galeguistas do interior, como evidencia neste escrito publicado o 31 de decembro de 1945. A min doenme as injusticias e perdoádeme que con tanta rudeza me queixe, pois non vexo que eu poida dar máis de min. Para establecer unha comunicación hai que contar con dous extremos e a xulgar polo mal funcionamento, na parte que a vos toca ben podíamos nos estar queixosos, pero non vos. Sempre, sempre, a nosa Anduriña levou cartas nosas para vos. Pero algunhas veces non trouxo máis que recados verbales porque non tiñades nada escrito nin preparado para mandarnos. E nesta derradeira vez, a nosa Anduriña non atopou a quen entregar. El vai ali porque cree que os galegos teñen que axudarlle, el quere xuntar aos galegos, quere crear unha irmandade galega para conquistar Galicia ou para axudar desde ali. E desde ali vais encontrar con persoas que non o van a entender, persoas que apoian a Franco, católicos que apoian a Franco, republicanos que traicionan a República. Entón eu supoño que o ten que recibir con moito dor. No ano 1945, Castelao pinta a derradeira lección do mestre, un óleo inspirado na estampa número 6 de Galiza Mártir e considerado o Guernica galego. Esa última obra de Castelao, ¿no? Esa obra que simboliza todos os álbuns de guerra, pero cargada aínda do vello simbolismo, que son os dous niniños mirando po mestre morto, os nenos do futuro co mestre do pasado e a súa derradeira lección. Están nunha encrucillada de camiños, o pasado e o futuro, e no centro que se ergue, outra vez a árbore, unha carballa que está decotada, cortaronlle as ponlas, pero empezan a gromar, e vela aí o árbore, ver aí todo o simbolismo nunha obra sinxela, que podía ser unha das nosos Guernicas, ao fin e ao cabo. En marzo de 1946, Castelao marcha a París tras ser nomeado ministro no goberno Giral, pero pouco tempo permanecería no cargo. A súa delicada saúde e os problemas xurdidos no seo do propio executivo provocan a súa saída do gabinete pasados uns meses. En xullo de 1947, toma un barco en Marsella que o levaría de regreso a Bos Aires, onde publica Alba de Gloria e onde comeza pouco a pouco a afastarse da vida pública e a encerrarse en si mesmo, como recoñece nunha carta enviada a Alfredo Somoza o 20 de setembro de 1948. Hai días tan escuros que nin podo ler nin escribir, e os días de inverno son curtos demais. Vou a decirche algo en moito segredo, pois de saber se temo que fora tomado como unha queixa, e eu non me queixo de nada nin de ninguén, pois todos se sacrifican o máximo das súas posibilidades e non quero que se descobra ningunha nova necesidade. Non dispoño dunha oficina con segredario de máis aparato que outros teñan cicais con menos motivo, pois hai ocasións en que me volvo tolo para cumprir cas miñas obrigas máis indeclináveis. Por cumprir cos meus deberes de patriota, deixei as miñas afeizóns artísticas e literais deixando de realizar a miña obra. E en pago do meu amor a Galiza, acaba de dicir Sánchez Cantón case no seu leito de morte, sae o prelo a súa derradeira obra, As cruces de pedra na Galiza. Entón, este libro, a todo correr, os galegos de Bos Aires o editaron prácticamente días en prelos, en dormir, para que Castelao pudiera ter os primeiros exemplares antes de morrer e os pudiera asinar. Nós temos un deles no Consello. E que é unha homenaxe casi póstuma a él e ao Seminario de Estudos Galegos, porque ese libro, Esas cruces de pedra na Galiza, aparece nun Consello do Seminario de Estudos Galegos, cando en Galicia o Seminario de Estudos Galegos fora extinguido pola ditadura.
Os enfermos ollos de Castelao pecharon para sempre o 7 de xaneiro de 1950, apenas 3 semanas antes de cumprir os 64 anos. Desaparecía unha figura imprescindible do devir político e cultural de Galicia sen ver cumprido o seu máximo desexo, poder regresar con vida á terra do que arrincaron para sempre os fascistas. Interviñeron nesta reportaxe o presidente da Fundación Castelao e biógrafo do rianxeiro Miguel Anxo Seixas Seoane, o presidente da Real Academia Galega Enrique Monteagudo, a profesora e sociolingüista Pilar García Negro, o historiador da cultura galega e secretario xeral da Academia Galega de Belas Artes Felipe Senén, a directora do Museo de Pontevedra Ángel Estilbe, a directora do Museo Provincial de Lugo Aurelia Balseiro, o investigador e comisario de artes Germán Labrador, o xornalista e investigador Manuel Gago, do Consello da Cultura Galega, a biógrafa de Virxinia Pereira, a investigadora Monse Fajardo, o fotoxornalista Xan Carballa e o ilustrador Rubén Rial. Moitísimas grazas a todos e todas. A algúns puidemos escoitalos en capítulos pasados na Ferida Aberta no 36, a outros poderedes oílos no vindeiro capítulo no que afondaremos no pensamento político e no significado da obra de Castelao. Agora, continuamos. A Ferida Aberta no 36. Tras a morte de Castelao, a súa muller, Virxinia Pereira, decidiu pelexar como unha leoa para conseguir recuperar os bens embargados a seu home tras a Guerra Civil. Durante toda a súa vida, afanouse por reunir todos os traballos de Castelao e depositalos no Museo de Pontevedra que el mesmo axudara a fundar. En senllas cartas enviadas a Otero Pedrallo meses despois do pasamento do seu home, Virxinia confesaba: a súa morte sigue parecéndome un triste soño e non podo conquerir esa resignación de que me falan e aconsellan as xentes. Verásme agora na representación de dúas Virxinias distintas. A Virxinia falsa, a comedianta, que para loitar con este desacougado mundo que non quer saber nada de penas, ten que afogar as súas e asuballar os seus sentimentos. E a Virxinia real, a Virxinia verdadeira, que ferida a punta de lanza non atopa máis alivio que na soedade do seu fogar, para chorar libremente con il a única e triste realidade da súa ausencia. A través destas cartas e doutros documentos, a investigadora Monse Fajardo conseguiu trazar a biografía de Virxinia Pereira no libro A vida incerta, onde rescata do esquecemento a figura de Virxinia. Monse, benvida e grazas por acompañarnos hoxe aquí. Nada, grazas a vos. Non debeu ser nada doado, Monse, construir este traballo e compoñer a vida de Virxinia tendo en conta o pouco que había escrito sobre ela, non? Sí, bueno, a verdade é que tiven aí un equipo que teñamos un deses grupos de WhatsApp que se chamaba Comité Virxiniano, con Juan Carlos Garrido, Luis Bará, que son persoas que coñecen moito a historia de Castelao, con Ángel Estilbe, que tamén coñecen como foi despois todo o tempo do legado. Entón, quero dicir que foi un traballo de equipo, non? E non te creas, o sea, sí que foi complicado unir ao millor, porque efectivamente non estaba como moi disperso todo o que se sabía de Virxinia, pero pasounos un pouco ao revés, que este libro xorde porque o Concello de Pontevedra tiña un proxecto, a Memoria das Mulleres, con unha web, entón me piden que faga pois medio folio para falar de Virxinia no aniversario do seu pasamento. E eu empezou a pescudar, atopo as cartas que o profesor Alonso Montero e a profesora Ana Cuña tiñan rescatadas dela e claro, empezo a topar unha Virxinia sumamente comprometida políticamente con o noso país, co antifranquismo, coa lingua, que para min era totalmente descoñecida. Eu tiña outra imaxe completamente distinta de Virxinia. Entón digo, non, isto non pode ser un medio folio, ten que ser polo menos un díptico. O díptico pasou a ser unha revista, un libro de 100 páxinas, e bueno, cando cheguei ás 300 dixerme, para, resume. Teño que ir parando. Pero foi un pouco contrario. Pensábamos que era quizás unha figura menor, non? No exilio galego, sí. E empezamos a descubrir que era unha persoa pois con un fondo compromiso político e antifranquista, e entón eso foi o que nos levou a contar esa vida incerta, non? Con ese xogo de palabras que o propio título recolle. Sempre dis que foi moito máis que a muller de Castelao despois de tela investigado e terte mergullado no seu universo. Como a definirías, Monse? Claro, pois eu creo que efectivamente, non, que evidentemente a biografía de Virxinia está absolutamente cruzada, absolutamente vinculada coa boda con Castelao, non? Pero ela
é verdade que creeu nas ideas que el transmitía. Ela era unha fervente defensora dese ideario que coñecemos de Castelao, non desa visión tan absolutamente leal coa terra e coa democracia que tiña Castelao. Ela acreditou nesa mensaxe e, sobre todo, cando el non estivo, pois se converteu como na testaferro da súa ideoloxía, non? Ela foi un pouco como compás que despois de morrer Castelao decía pois que cousas estarían de acordo co pensamento dele e que cousas non? Porque, está agora eso moi de actualidade, que de repente escoitamos que Castelao é de todo o mundo, é como si, que eu entendo que evidentemente todo o mundo pode vindicar a Castelao, pero non cambiando as ideas clarísimas que tiña Castelao. Entón, Castelao non era de todas as ideas, Castelao tiña unhas ideas moi claras, e Virxinia serviu para manter ese legado, o seu legado político, o seu legado ideolóxico, mesmo o seu legado material. Entón, eu diría que é unha muller moi marcada pola súa vaga en Castelao, pero con uns principios propios. Logo tamén unha muller moi práctica que posibilitou que o periplo do exilio tan duro que tivo Castelao fose un poquinho menos duro. Castelao sería quen, evidentemente, o grandísimo político, pensador, debuxante que foi, porque era unha figura extraordinaria, pero sen Virxinia creo que non podría ni siquiera ter feito todo o que fixo, non? Porque el tivo, sabedes, moitas complicacións físicas, non? Sobre todo a cegueira, ela foi fundamental incluso para medir o tamaño das mans dos negros que debuxaban Nova York, non? Entón, moita obra de Castelao sería moito máis difícil de ser real sen Virxinia axudando no día a día. Foi case como o seu lazarillo, non? Por dicirlo de alguna maneira. Sí, ela tiña unha frase moi, así graciosa que decía que contaba ela no seu epistolario, que é maravilloso, non? Que está un pouco esparcido, pero por exemplo na Fundación Penzol, coas cartas que lle escribía a Otero Pedrallo, hai a carta que lle escribiu a María Casares que me prestou a investigadora María Lopo, o sea, hai moitísima carta dela escribía moito. Entón, ela nunha desas cartas conta que chamaba o meu bacallao, porque naquele momento estaban como de moda unhas latas de conserva nas que aparecía un neno agarrando un bacallao e así como levando, non? As costas, e ela decía que ela andaba igual con Castelao, porque eso, ele tiña moitos problemas pola cegueira, entón ela tiña que facerlle un pouco de lazarillo, efectivamente, ela un pouco case que bromeada con el, non? Que iba así como co bacallao todo o día, tiña que estar xusto preto dele, axudándolle co máis cotiá, non? Mentras ele defendía a terra, ela tiña que defender o día a día e as cousas máis prácticas. Ela miraba como viaxar, ela miraba incluso como facer para comer ese día, cando pasaron verdadeiros apuros económicos. Esta vida incerta foi moi dura tamén para o matrimonio, non? E sobre todo polo que supuxo a morte prematura do seu fillo, non? Como se acabou afectando? Sí, aí foi, eu creo que foi un punto de inflexión para o matrimonio. Esa é a miña percepción, non? Antes de morrer o neno, que morre durante a estadía en Pontevedra, ela estaba moi volcada no cuidado do pequeno, de Pachucho, que chamaban así desde neno, non? Porque tiña unha saúde frágil, entón ela estaba facendo ese papel que ás veces se lle dá simplemente, non? De nai, de esposa, pero moi volcada no cuidado do neno. Ele estaba pois totalmente imbuído nesa Pontevedra máxica dos anos 20, non? Dos faladoiros con bóveda, do Club Arepas, había así como moita, estaba como moi imbuído na vida social, cultural, estaba debuxando, empezaba a ter un nome, evidentemente, xa tiña, non? Estaba pintando, estaba alucinando con o seu álbum Nós, e estaban como, incluso, sabemos que tiña amantes, non? Que coñecemos, mesmo pintou algunhas súas amantes. Sí. Eu diría que foi unha etapa en que o matrimonio estaba un pouco distanciado, cada quen indo na súa vida en paralelo. E a raíz da morte iso é devastador para ambos, para el tamén, e entón produce a morte do neno unha unión do matrimonio. De feito, viaxan xuntos a Bretaña, cunha bolsa da Deputación, precisamente un pouco, viaxan xuntos un pouco para afastarse desa Pontevedra que de repente se lles fai irrespirable, non? Sen o neno. Entón, eu creo que aí é un matiz importante, e eu creo que esa morte do neno vai a condicionar moitísimo todo o que veu despois, porque hai unha pregunta que nos facemos de por que Virxinia viaxa
a entrega do Estatuto no 36, non? E eu creo que unha das razóns será porque ela non soportaba a soidade que lle deixou a desaparición do neno, que non hai matrimonios que non superan a perda dun fillo, non? En que cambio para eles, para ela foi un pegamento. O feito de que ela o acompañara a entregar o Estatuto ás Cortes Españolas fai que a guerra os pille a ambos en Madrid e fai tamén que ambos emprendan xuntos o camiño do exilio, a diferencia do que pasou con outras parellas de exiliados, non? Claro, non sei contestar mellor a pregunta de por qué, porque ela non acostumaba a viaxar con Castelao, deputado. Apunto no libro 3 posibilidades, non unha que era consciente evidentemente da importancia dese acto de entrega do Estatuto. Outro era ese que se decía de non soportar a soidade sin un neno. E logo había unha terceira que xa Castelao barruntaba ventos de guerra, non? El decía aquí vai pasar algo, eu tiña bastante claro. De feito, cando se produce nese xullo do 36 o golpe de Estado que o alcalde de Compostela, Ángel Casal, volve con María Miramontes, el lle di que non volvan, que espere a ver como van as cousas e, bueno, desgraciadamente sabemos que Ángel foi asasinado, non? Entón, efectivamente, ela lle podía pasar como lle pasou a muller do alcalde de Pontevedra, Josefina Ruti, que fica en Pontevedra, el queda en Madrid e non se volven a ver nunca máis. Pero, afortunadamente, viaxou con el nesa data que non acostumaba a facer e, como dis, están os dous en Madrid e empezan a viaxar a Valencia, a Barcelona co goberno republicano, con esa lealdade absoluta que mal as diferencias tivo Castelao co goberno da República e a partir de aí pois tamén teñen que viaxar a URSS, a Cuba, non? Bueno, empezan ese periplo en defensa tamén da República porque ele era un orador maravilloso, o goberno lle dites que defender a República polo mundo, facer unha campaña internacional e la campaña, claro, porque era unha necesidade para el que la estivese, non? Mesmo física polas súas esos problemas de cegueira. Chegan a Argentina, Castelao é nomeado presidente do Consello de Galiza. Como foi esa etapa ali? Ela participaba activamente tamén da vida política nese lugar? Sí, esa é unha etapa que en principio teria que ser un pouco máis de tranquilidade porque eles, cando se produce o fin da guerra, o 2039, están en Nova York e de repente, claro, se converten uns inmigrantes en papéis porque isto non valía de nada os papéis da República, non? Entón ese é un período de moito desasosego para a parella porque que facemos agora aquí? Non tiñan cartos, non tiñan traballo, bueno, ele estaba debuxando, pero están en problemas económicos, non teñen papéis. Decía el, nen sequera contaba ela a Prada, non? Dos grandes apoios do matrimonio en Argentina, decía el, é que aquí en Nova York nin sequera podo traballar fregando pratos nun restaurante porque non teño papéis. Entón hai un momento de zozobra que remata cando eles chegan a Argentina e son recibidos, bueno, pues como estrelas, non? Do firmamento porque ele era unha persoa xa que tiña, evidentemente, era para o pobo galego emigrado e exiliado. Castelao era o seu deputado, era o máximo representante desa Galiza democrática que acababa de refrendar o Estatuto. Entón, efectivamente, como ele era unha all-star, chamaban, decía ele así medio en broma, este fin de semana estiven o sábado en Betanzos, o domingo estiven en Vilanova, porque estaban na casa de migración de Betanzos, na casa, non, estaban sempre en Argentina, pero nas casas non? Casa de Betanzos, casa de Viana, casa a que opera. E entón, como ás veces coincidían os actos, pois temos constancia, porque así o conta Castelao en algunha carta, de que era ela a que ia a dar a charla, non? O meeting, o que invitábano a un acto, e como el non podía porque estaba xa comprometido, pois a Virxinia a defender os mesmos ideais que defendía el, pero que ademais se converteran non era porque o dixera ele, que ela estaba convencidísima, non podemos ver no seu epistolario, non? E a morte de Castelao xorde esa Virxinia, como dicías ti antes, máis activa, máis política, que acabou loitando como unha leoa para recuperar o legado artístico e intelectual do seu home, non? Que fora incautado durante o golpe. Salvo esas así, cousas puntuais de ter que ir un día a unha casa, non? Esas aparicións dela, ela non precisaba moito defender a Galiza republicana porque e estatutaria porque xa estaba el, pero cando el falta, pois ela vese na obriga de continuar coa loita, como falábamos ao principio, co legado ideolóxico, non? Ela lle escribe a María Casares unha carta maravillosa na que fala de esa nación galega sempre asoballada, non? Que vemos o seu propio ideario cando xa non está el, pero ademais, como ben decías, tamén ela convertese en defensora
do legado do patrimonio de Castelao, non? Había un expediente de responsabilidades políticas que a ditadura abrira tras o golpe de Estado contra él. Estaban embargadas as contas comuns, estaban embargadas contas que el tiña coas súas irmáns pola herdanza do seu pai, estaban embargados cadros que estaban na casa deles, que estaban no Museo de Pontevedra, e entón ela xa con máis de 80 anos viaxe a Galicia para intentar que eses cadros fiquen no Museo de Pontevedra, como era desexo do seu home, non? Que pasa? Que era unha muller sen descendencia no franquismo, é dicir, non tiña dereitos sobre os bens do seu home porque Castelao morre sen testar, e a lei decía que entón todos os bens eran para as irmás, non? E ela é cando di que loitará como unha leoa se fai falta para que a él se lle cumpra ese desexo de que as cousas fiquen no museo. E aí ten que loitar contra a dictadura, pero tamén contra as súas propias cuñadas, non? E grazas a ela, sen ela, dende logo temos clarísimo, e iso o contan tamén moi ben as persoas do museo, non? O exdirector Carlos Valle, que me axudou con esta obra, Ángel Estilbe, que sen Virxinia o Museo de Pontevedra non tería tanta obra de Castelao como ten. Malia, a aportación fundamental que fixo Virxinia foi unha persoa, como dicíamos ao principio, totalmente invisibilizada. Non sei se ese silenciamento das mulleres que estaban, vamos dicir así, un pouco á sombra dos seus homes, foi un silenciamento buscado durante moitos anos, Monse. Claro que durante moitos anos a historia escribiron eles, non? E non lles parecía relevante. Eu recordo como anécdota cando o Concello de Pontevedra retira a rúa Juan Carlos I e nomea Virxinia Pereira. Eu recordo escoitar na opinión da cadena SER, non, xente chamando por que lle dan unha rúa a esta muller por casar con Castelao, como se ela eso non fora máis que unha muller que casou con este home e non fixo nada máis na vida, non? Pero creo que se descoñece, claro, Pontevedra tiña unha débeda con esta muller, como dis, porque todo o legado de Castelao está aí grazas a ela. Entón, eu creo que moitas veces se descoñece esta historia porque ninguén se preocupou en contala. E que ademais no caso de Virxinia pasa algo que pasa a veces moito coas mulleres, que é case peor que o silencio, que o relato mal contado. Por iso xogo con ese título A vida incerta, non? Porque non é certo que decían moitas veces de Virxinia que era unha señora conservadora da estrada, que falaba castelán, que non lle importaba nada a política, que era un pouco ciumenta e que estaba pegada a él porque tiña ciúmes, non porque la precisara ou porque compartiran a loita, non? Entón, creo que case hai unha cousa peor que o silencio, que Virxinia pasou a historia para os que non a querían como unha muller que non tiña ideas e que non importa nada, e mesmo a xente que a quería, como Prada, por exemplo, non? Dicían que era unha muller, unha cuidadora, unha enfermeira e unha compañeira abnegada, que sí que o foi, é verdade, sobre todo no durísimo transo que tivo Castelao, non na enfermidade, pero foi moito máis, non? Foi unha loitadora polos dereitos do país, non? Esa parte ninguén a importou, menos mal que nos quedaron as cartas do puño e letra dela defendendo a terra, que senón nos dirían que era Castelao, que ela pensaba Castelao, pero aí a temos a ela con el morto, pois facendo unha defensa a ultranza da democracia, non? Pois, Monse Fajardo, grazas por rescatar a verdadeira historia de Virxinia Pereira e moitas grazas por compartila con nós. Unha aperta. Aperta. Grazas. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. «15 anos despois do pasamento de Virxinia e transcorridos 34 anos da morte de Castelao, o Parlamento galego acorda pedir o traslado a Galicia dos restos do intelectual de Rianxo. A data escollida foi o 28 de xuño, coincidindo coa aprobación en referendo do Estatuto do 36. Foi durante o goberno de Xerardo Fernández Albor e tras ser apoiada por unanimidade unha proposta formulada no Parlamento polo deputado nacionalista Camilo Nogueira. Ese día, Castelao chegou ao aeroporto de Lavacolla procedente de Bos Aires e tras desfilar o seu féretro polos exteriores de San Domingos de Gonaval foi trasladado ao interior do Panteón de Galegos Ilustres. Pero o regreso a Galicia non rematou como todos agardaban.
e as imaxes das manifestacións de protesta e das cargas policiais captadas polas cámaras de televisión española quedarán fixadas para sempre na nosa retina. Señores, señoras, a policía cargando contra a xente que dende as 4:30 da tarde berraba e asubiaba os membros da Xunta, os políticos deste país, e berraba as seguintes frases: a Castelao non se traiciona e Galicia ceibe poder popular. Cubrindo este acto estaba o fotoxornalista Xan Carballa, captando aquela xornada histórica para a nosa terra. Xan, que tal? Benvido. Hola, que tal? Como estás? Como se prepara para un día que se sabe que vai ser histórico? Sí, eu lembro que aquilo, sí, efectivamente, esa conciencia sí a tiñamos, ¿no? Eu creo que a tiña todo o mundo que tuvera un mínimo de sensibilidade, non? Pero é verdad que nós éramos un medio pequeno aínda de medios, non? E eu lembro que preparei varios carretes e tal, da época do carrete, que hai que lembralo, non? E eran carretes de 36 fotos, e eu calculei a mellor como levar 3-4 carretes, non? Pero nunca esperamos que aquilo fora durar o tempo que durou, é dicir, un máis ou menos se sitúa, chegar ao avión, aeroporto, baixar a Compostela, pero lembro que cando entrei, como aquilo se prolongou tantas horas, que cando entrei no Panteón, dixen, coño, quedanme 15 fotografías. É dicir, que tiña que pensar na cabeza todo o que iba a poder pasar aínda. A ver como fago para economizalas, non? Algo que os rapaces de agora non entenden. Efectivamente, de feito, eu boto en falta un par de fotos, por exemplo, a actuación da Polifónica, que foi a que cantou na ceremonia final, e eso sí o lembro perfectamente, esa situación un pouco dicir, coño, que me paseime de frenada, non? E non me van chegar. Ese día eran 3 os escenarios principais, non? O aeroporto da Lavacolla, os exteriores de Bonaval, o Panteón de os Galegos Ilustres. Non sei en que momento percibiches que a cousa se podía descontrolar. Bueno, arriba realmente, porque tamén houve incidentes arriba, non? Porque había unha obsesión en que non fora creo eu, que non fora un recebimento popular, porque ni siquiera nos días previos, como moitos debates, non só desde o punto de vista político, sino desde o punto de vista institucional, de onde, por exemplo, tiña que estar despois soterrado finalmente Castelao, non? O Concello de Rianxo reclamaba, houbera quen decía que debía estar en Pontevedra. Entón, arriba había, digamos, unha certa frialdade, porque o Concello de Rianxo, con Xosé Bravo Frieiro a cabeza, decidiu que só iban a asistir á chegada dos restos. E Rianxo tuvo unha especie de presencia especial, porque sí había vamos, grupo folclórico, había veciños, había os propios mariñeiros que recolleron, foron os que trasladaron o corpo desde o avión hasta o carro fúnebre que o baixou despois a Santiago, e iso sí tuveron presencia. Pero depois había unha certa manifestación popular de unhas 200 personas, basicamente convocadas naquele caso polo Partido Comunista, que non houve maneira de deixalas entrar, e realmente non había dificultade ninguna, porque un veía aquelo e sabes que o avión retrasou a túa chegada porque houve unha ameaza de bomba en Madrid, e xa a partir a cousa xa empezou mal, sí. Claro, porque a partir daquele momento todo se empezou a retrasar, abaixo igual, porque abaixo había ao principio centos de persoas, ao final a mí calculase, non, unhas 2000 persoas e tal, e claro, era un día de xuño, un día de calor, e a espera era longa. Entón, abaixo, a cousa foise quentando, o ambiente foise agravando, non? Entón, abaixo era onde podía haber incidentes, pero arriba tamén os hubo, en certo sentido, non? O sea, que era unha situación un pouco que eu creo que era un pouco do temor que se ten moitas veces a presencia popular en un acontecemento, non? Claro, todo mudou pola transmisión da televisión. Realmente que é un asunto que eu creo que rememorando con cara atrás é unha das cousas máis singulares. É posible que na transición e incluso na historia dos medios de comunicación o feito de manter aquela transmisión en directo dun acontecemento dese calibre foi decisivo, non? Houbo quen se queixou de que eso, que tiña moita importancia informativa, fora transmitido, non? A propia Teresa Navaza, que protagonizou ese evento, teno dito varias veces, ela lembra que Carlos Casas decía, a quen se lle ocurre poñer a televisión, cando realmente o importante era poñer a televisión. Señores, señoras, o féretro de Castelao, camiño do mosteiro de Santo Domingo de Bonaval. Pero foi unha televisión de moitas horas, era a única televisión que transmitía, pero que Alexandre Cribeiro tuvo a valentía
de decir, isto ten valor informativo, vamos manter aberto. E é unha transmisión que son 5 horas de directo, que é unha cousa asombrosa, incluso contemplado hoxe con tantos anos despois, 40 anos despois. Comprobarán que non hai berros, hai fortes aplausos de todo o público, porque Castelao está por enriba de todas as ideoloxías. Castelao é a esencia misma do noso país, da nosa nación. Unhas imaxes que non nos cansamos de ver, nin as imaxes da cámara de televisión, nin as propias imaxes que sacaches ti coa túa cámara, e que tamén evidenciaron un pouco esa tensión, e que eu non sei que medo había para que se desataran eses incidentes, sobre todo aí na entrada de San Domingos de Bonaval, que foron quizáis os máis graves, non? Bueno, eu entendo que hai unha inmadurez política, un certo sentido das cousas un pouco absurdo, porque realmente a chegada de Castelao, aquilo non deixaba de ser o recibimento dun exiliado importantísimo, moi popular en Galicia, e lembrando como fora o enterramento del en Bos Aires, do que había testemunhas, publicacións, lembro que a nosa terra coordinaron nos anos 50, cando morreu Castelao, un número especial, moi luxoso, que coordinara Luis Seoane, e ali vense as imaxes do enterro de Buenos Aires. Era espectacular, porque había varias carrozas tiradas por cabalos cheas de coroas de flores. Había miles de persoas, es decir, claro, había que estar ali e presenciada, pero claro, eso que se decía que Bos Aires era a quinta provincia galega, pero en población eran centos de miles de galegos que podía haber ali, e que tiña realmente un sentimento de mágoa, ¿no? O sea, que aquel regreso debía un pouco ampararse no calor popular. A data estuvo ben escollida, desde o punto de vista político, escoller o 28 de xuño, era unha data simbólica importante, pero desde o punto de vista da acollida popular non deixa de ser un día de semana, un día laborable, e era difícil, e non houve un chamamento a que se fora a Santiago, ¿no? Houve quen estimou a posibilidade de que se expuxera o cadaleito no Obradoiro, no Pazo de Raxón e tal, pero desestimouse por completo. Entón, había outra cousa que eu creo que tamén se tuvo un pouco de medo, que tampouco lle vexo moito sentido, porque finalmente un enterro en Galicia ten unha profundidade, un simbolismo, un respeto por todo o mundo, e aquilo non se iba a ir de man. Eu creo que non. De feito, o momento máis crítico é cando se cambia o recorrido e se lle furta a xente poder facer, por así decirlo, a homenaxe pasando por diante. Cambian o recorrido dunha rúa para outra, e aí é onde se produce a carga policial máis forte, non? Eu creo que a prova de que aquelo non se é que cando chega propiamente o coche, hai unha parada incluso que se canta o himno galego e tal, o silencio tamén é reverencial, é dicir, se impón moito, non? É dicir, en calquer caso impón, non? E eu creo que é máis o temor ao popular que outra cousa, non? Esa carga estaba xustificada, foiselle das mans, ou mellor, as forzas de seguridade? Ou había unha consigna, quizáis? Non sei, eu creo que se lle foi das mans, porque eso realmente, eu insisto, decir, eu creo que non tiña sentido. De feito, a actuación inicialmente era unha actuación a estilo de contención e tal, e ali o que había, o momento máis difícil é cando realmente cambian o recorrido, pasan por diante de onde está hoxe o Centro Galego de Arte Contemporánea, cando realmente tiña que entrar por abaixo, non? E ese que parece un cambio banal, pero a xente realmente estaba desexando velo pasar, claro. ¿No? E pois hubo unha carga que foi dura, porque a rúa de San Pedro arriba, e unha carga realmente forte que tanto seguiu despois polo casco vello, ¿no? Pero bueno, eu creo que o reportaxe recolle todo, recolle de arriba, recolle de abaixo, recolle de dentro, ¿no? Pero o propio dentro é demasiado institucional, é dicir, o máis como se dice, simbólico, digamos, solemne que podía haber, que era o corpo de maceiros da Policía Municipal, e o resto había como unha certa desorganización, é dicir, non se buscou solemnidade, non digo que fora sair do paso, pero non se buscou solemnidade. A maiores, digamos, do político que había detrás, no sentido de que houbera un acordo institucional do Parlamento Galego para traer aos restos unánime, pero sempre se furta que era unha unanimidade truncada, porque faltaban os 3 diputados, dos 4 nacionalistas que estaban no Parlamento, 3 estaban expulsados naquele momento, é dicir, que era unha unanimidade na que o pensamento de Castelao, por así decirlo,
non estaba suficientemente representada. Non podemos decir que Castelao efectivamente é un personaxe hoxe desde o punto de vista histórico de todo o mundo, pero era un nacionalista galego, sin dúbida, non? Era o primeiro presidente de Galicia, como se recoñeceu hai pouco no Parlamento, non? É dicir, isto podíase facer de outra maneira, debíase facer de outra maneira, non me entender, non? E non se fixo. Cando botas a vista atrás, pasaron xa moitos anos desde aquelo, que sentimento, que emoción había no ambiente e que imaxe quedou na túa retina, Xan? Bueno, claro, ahora a ver as fotos un vese xa de outra maneira, non? Pero eu sí recordo moita emoción e unha cousa que me quedou sempre foi cando chega e introducen o coche, o cadaleito no coche, eu metínme outro día vendo as filmacións, asombroume, non? Porque me metín realmente medio corpo e fixe unha foto desde dentro, estaba a ventanilla de diante aberta, e escoitei como, eu creo que era unha meniña dun dos grupos de Rianxo que se dirixiu e se escoitaba de ser meu bailador, que era unha frase dun conto de Castelao, non? Eu aquelo realmente recordo con moita emoción. Depois usámoslo nun titular porque, non sei, como que reflexaba un certo sentimento popular que efectivamente na propia frase non ten carga política, ao mesmo tempo tena, non? Porque é o regreso dunha persona que non poderá volver a Galicia desde o ano 36, se morreu no 50, nin ver a súa familia, e que sufriron unha persecución terrible, non? Terrible el, e terrible nos seus compañeros, o famoso cadro a derradeira lección do mestre reflexou ben, non? Porque reflexa o símbolo de todos os que morreron, que foran con él a Madrid, algúns deles, como Ángel Casado, o alcalde de Santiago, e a entregar o estatuto, e algúns volveron, ainda que o ambiente estaba moi cargado, e non sabían que volvían para morrer, non? Case ningún conseguiu sobrevivir. Efectivamente, Castelao porque quedou, senón, vamos, eu creo que é indiscutible, todo o mundo o entende así, va a ser unha das víctimas do golpe, non? Igual que foi Bóveda, porque Castelao, ademais, e a mí sempre me gusta lembralo, nesa altura non é que fora só o dirixente máximo e a figura máis representativa do galeguismo, senón que era unha figura moi popular, porque a proxección del na prensa, os seus dibuxos e tal, quedou eses ditos populares, sempre se di, ¿no? Que se decía popularmente cousas da vida por Castelao, pero que realmente a presencia del nos medios, nas viñetas, no Polo Gallego, no Faro de Vigo, na propia nosa terra, eran coñecidísimas desde moitos anos atrás, ¿no? E seguiu sendo, e realmente traspasan o tempo eses dibuxos, ¿no? Vai ao museo, os ve, e siguen tendo unha forza. Por exemplo, os dibuxos de guerra, eu creo que son eternos a efectos de manifesto contra a guerra, ¿no? E por iso sempre son presentes, sempre son actuais, ¿no? Durante moitísimo tempo tentouse agachar o Castelao político, non, baixo manto do gran artista que foi, que é absolutamente indiscutible, non? Non sei se había algunha consigna para esta cobertura desde ese punto de vista de intentar recuperar ese Castelao político ou nese momento como foi o tratamento da prensa? Bueno, sempre hubo, porque realmente tiña unha controversia no propio galeguismo, controversia que se pode contemplar desde o punto de vista histórico co galeguismo, con unha parte do galeguismo que quedara en Galicia, non? Que se representa moitas veces coa figura de Ramón Piñeiro, incluso algunhas decisións políticas que toman eles en América, como a constitución do Consello de Galiza, como unha especie de goberno no exilio, a pesar de que él na súa correspondencia e en todas as súas cartas, as cartas de América, por así decirlo, di que él non pretende sustituir a vontade popular, sino que trata de manter un fío de continuidade coa vontade popular que se manifestara pouco antes do golpe, non? O 28 de xuño co plebiscito, non? El que posiblemente iba a ser realmente, non só simbólicamente, o primeiro presidente de Galicia, non? Visto como fora o desenvolvemento de toda a campaña política do estatuto, eu creo que todo eso non se quería elaborar e había unha certa minusvaloración do seu papel político, incluso un pouco despreciativo. Cando un lee sempre en Galiza, aparte de que tardou tempo en editarse, vese claramente, e el o mismo di explícitamente, que toda a súa actividade artística, toda a súa actividade estaba co nervio fundamental dela era a acción política, é dicir, unha conciencia política no sentido, ademais, máis profundo da palabra, ¿no? De compromiso e de darlle un sentido
a toda a súa obra. Entón, eso sí se tratou de difuminar, e cando aqueles días se falaba casi coa solemnidade pouco menos de un figurón que pouco menos que pasado o tempo se lle retiraba o roupaxe principal, que era a roupaxe política, e se deixaba un pouco casi con esa idea de artista e humorista, ¿no? Pero mesmo dentro dese punto de vista do artista e humorista, e iso tamén mostra un pouco como son as cosas, os álbumes de guerra, os 3 álbumes milicianos, Atila en Galicia e Galicia Mártir, pois realmente tardaron moitos anos en poder ser editados con dignidade. Falo con coñecemento porque nos editamos no ano 96 e nunha edición limitada, e hasta que non se puderan realmente fotografar os originales para editar. Galaxia tardou moitos anos en editalos por si mesma, cando tiña todo os dereitos editoriais, cedeunos, nos intermediou para que nos poderamos editar fora Isaac Díaz Pardo, pero hasta que se coñecía unha edición posible clandestina que facía a Cal, que fixera a Cal, como fixera tamén sempre en Galicia, pero a edición de a Cal eran feitas sobre dibuxos de dibuxos, ¿no? Pero cando un ve os originales no Museo de Pontevedra, que tamén tardaran moitos anos en sair a luz e poder ser exposto, ¿no? Recorda que cando morre Castelao, nas instruccións da censura, decíase que eses dibuxos baixo ningún concepto se podían publicar, ou baixo ameaza, ¿no? E, por suposto, tampouco as referencias sempre en Galicia, pero esa digamos, determinación censora do franquismo tácitamente estuvo actuando hasta pasados os anos 90. Por eso decías, preguntábame sobre a parte política, e eu entendo, sí, a parte política sempre se quixo obviar, ¿no? Así todo vais abrindo paso, porque é imposible entender a Castelao ou interpretar a Castelao calquer aspecto da obra de Castelao, mesmo literario, en canto non tanto os contidos da súa literatura como a vontade de por que fai esa literatura, porque fai galego, todos eses conceptos. Que pasa? Que el deixounos unha obra tan ben elaborada como é o sempre en Galicia, que a mellor é un palincesto de textos, pero ao final con unha intención moi clara de deixar a súa vontade reflexada, e é moi difícil de manipular. Castelao pódese intentar manipulalo, pero realmente resístese moi ben a esa manipulación, ¿no? Bueno, Xan, xa para rematar, con que imaxe quedas de toda a serie daquel día e que imaxe de Castelao é a túa favorita? Bueno, a mí gustanme moitas. Ten esas que lle fixo Pacheco, os retratos de Pacheco parecenme fantásticos, porque son moi reflexivos. Era un gran retratista, ¿no? Ten esos retratos que fixo Pacheco en Vigo, o de Pintos tamén me gustan moito. Algúns que son moi dramáticos en Argentina, este que está sentado, apoiado, mirando a cámara, eses ollos que tiña xa de unha persoa con moi pouca vista, ¿no? Pero esas imaxes a min quedame. Das outras, do día aquel, tamén é verdad que hai que decirlo, non? É dicir, a emoción de Tereixa abrazando aquel cadaleito que non pudera de ninguna maneira volver a ver, é dicir, deixou de ver a seu irmán moito antes, sufriu moitísimo, pero quizá esa é unhas imaxes máis potentes, non? E depois tamén esa doble cousa que tamén se pode lembrar, cando Castelao morre en Argentina, consiguen levar terra de Galicia, non recordo como foi a peripecia, pero se conseguiu levar un caixoncillo con terra das catro provincias galegas, enterraron con esa caixa, e aquí en Santiago tamén hai unha caixiña dentro dese sartego de pedra con terra de Rianxo, e se ve esa imaxe, unha das que está na exposición, de como están achegando cando ela tamén se abraza o cadaleito antes de deixalo ali repousando no panteón, non? Pois Xan Carballa, moitas grazas polo teu traballo e por axudarnos a facer esta pequena viaxe no tempo. Grazas unha aperta. Grazas unha aperta. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Antes de rematar, queremos convidarvos a que nos acompañedes á estrea de Antes de Nós. Ben querido irmán Daniel, a maldita gripe está batendo con forza e en Rianxo non queda médico ningún que atenda a xente. Dilles que non vas, Daniel. Ti non deixara a medicina. Aunque parece que non me deixa ela a mí.
Trátase do último traballo de Ángeles Huerta, escrito por Pepe Coira, que explora a vida de Castelao antes de converterse no gran artista e político que todos coñecemos. Unha longa metraxe que será presentada oficialmente en Cannes dentro duns días e que chegará a gran pantalla o día 23 deste mes. As cousas non son tan fáciles como a ti te parece. Que clase de xustiza é esa que defenda un cacique? Que aquí non imos pensar a cabeza. Falamos de Antes de Nós, de Castelao e de Virxinia con Ángeles Huerta e Pepe Coira. Non é o primeiro traballo audiovisual que aborda a traxectoria vital de Castelao, pero coido que sí debe ser o primeiro que se centra na súa primeira etapa, non? Cando Castelao, adoitades dicir vos, aínda non era o Castelao que coñecemos, non? Por que esa elección? Por que eses momentos? Realmente cando a min a produtora me propuxo escribir algo sobre Castelao, eu tuve unha sensación de decir, bueno, pues vamos ver que versión podíamos dar dun home cunha biografía tan enorme e tan inabarcable nunha película, non? E a opción foi buscar un par de episodios pequenos, pero que pudieran ser significativos. E foi ir buscar aquel a decisión que el tomou cando o andazo da gripe do ano 18, e logo a viaxe que fixo en compaña da súa dona, de Virxinia, a Bretaña, non? E bueno, se trataba de eso, mellor de amosar como unha punta do iceberg dun personaxe tan inabarcable como el Castelao, non? Ángeles. Para min é unha opción fantástica porque nos permite coñecer dunha maneira máis íntima, máis profunda a Castelao, retratar un ser humano na súa potencialidade. Creo que é algo artísticamente moi rendible, por dicirlo de alguma maneira, e despois, dende un punto de vista político, a min pareceme ilusionante falar dun Castelao no que todo é futuro e falar dunha Galiza na que todo é posible, non? E eso, non? O feito de alumear este Castelao preñado de futuro para min é algo bonito e ilusionante. Claro, porque en que medida esa experiencia vivida por Castelao neses primeiros anos, onde aínda non houbera unha guerra, onde non padecera un exilio, onde non sufrira tantas perdas, en que medida esa experiencia acabaría marcando a súa traxectoria vital e profesional posterior? Pois mira, a ver, son anos de búsqueda e tamén anos de achegas, claro. Porque de achádegos, porque non só son os anos de formación no político, tamén está todo o tema de como vai callando a relación coa súa muller, ¿no? Como se van transformando nunha parede indestructible a pesar de todas as dificultades, ¿no? E despois a súa formación como artista tamén, ¿no? Que no caso de Castelao non podemos separar da súa formación política. Entón, son toda unha serie de cousas, ¿no? que forman un Castelao que despois coñecemos, ¿no? Hai algo que a min seducíame moito desde o principio, que era o diálogo, o como mira de fronte alguén como Castelao a morte, non? A morte é algo que normalmente intentamos ignorar, deixalo como a un lado, non? E el como que mire de fronte, que é algo que os médicos fan, e a mí sempre me fascinou do traballo dos médicos, que eso fixeran. E no seu caso está tamén eso, a morte do fillo. Entón, alguén que logo tivo un papel tan relevante en momentos tan duros como foron a guerra e o exilio ou a reivindicación política dunhas institucións nacionais para Galicia, eu teño a sensación de que hai nesa actitude dele unha fortaleza que si non nace, que eu creo que nace de aquí, que nace desa capacidade para enfrontarse ao peor, ¿no? E non sei se na película, claro, non a podemos ver aínda, é un misterio, pero non sei se tamén se ve un pouco como é ese agromar do Castelao político. Sí, vamos a ver, é curioso porque é curioso e forma parte da escolla dos episodios, non? O episodio do andazo é exactamente antes, nas vésperas da primeira Asamblea Nacionalista de Lugo. De feito, a Asamblea íbase celebrar
antes, pero houbo de retrasarse ao mes de novembro do 18 por culpa do andazo da gripe. E isto, a presencia de Castelao en Rianxo atendendo os seus veciños da gripe, é o último que fai antes de incorporarse e antes de manifestarse como nacionalistas, non? É o momento en que as irmandades reivindican para sí ese nome que ata entón era un nome apenas empregado, non? E isto é o Castelao obviamente máis político. Pola mesma, a viaxe a Bretaña prodúcese tamén nas vésperas do enorme cambio que representa o paso á República, onde o Partido Galeguista, a Constitución do Partido Galeguista e a participación moi activa de Castelao no Parlamento Español, reivindicando a autonomía para Galicia. E tamén hai un nexo entre esa viaxe a Bretaña e a súa vida parlamentaria nun discurso histórico que el pronunciou no Parlamento, non? Cando reclamaba a oficialidade do idioma galego. Nos non poñemos o foco nestes feitos políticos, senón en todo o que o leva aí a él, non? Pero tamén está todo o tema de como vai callando a relación coa súa muller, ¿no? Como se van transformando nunha parede indestructible a pesar de todas as dificultades, ¿no? E despois a súa formación como artista tamén, ¿no? Que no caso de Castelao non podemos separar da súa formación política. Entón, son toda unha serie de cousas, ¿no? que forman un Castelao que despois coñecemos, ¿no? Non sei se teñades claro xa, cando concebiche desa película, quen daría a vida a Castelao. Non tiñamos. Había algunha opción sobre a mesa que ao final non callou, pero é dicir tamén que no momento que me deron carta blanca eu enseguida pensei en Xoán Forneas porque é un actor impresionante que creo que vai sorprender moitísimo porque non é un actor tan coñecido por de agora nin en Galicia nin fora de Galicia e para mí é un actor que sinceramente está chamado a facer E despois está Virxinia. E despois está Cris Iglesias facendo de Virxinia Pereira que bueno, creo que fai unha cousa tan emocionante coa súa representación de Virxinia que vai resultar tamén moi conmovedora. Non falo tan así de Cristina, porque creo que Cristina é un chisco máis coñecida, ¿no? Pola súa trayectoria con Chévere, pola súa participación, pois eu que sei, en Fariña ou en tanto na obra de teatro como na serie de televisión, ¿no? Cousas que xa viron os espectadores e espectadoras galegas e ainda así está nun rexistro moi diferente ao rexistro que adoitamos vela. Virxinia, unha figura que, como explicábamos antes, deliberadamente sempre se colocou a sombra de Daniel, pero a película, en certo modo, Pepe, corríxeme se me equivoco, tenta romper eses vellos esquemas, non? E ofrecer unha mirada feminina. Que papel xogou Virxinia na súa vida personal e profesional e como o pidechedes en refletir na película? Vamos a ver, hai algo e sobre isto obviamente non hai un exercicio de imaginación e de intentar comprender a vida dunha parella que sempre foi extremadamente discreta a hora de falar de si mesma. Pero sí que hai algo de que hai unha sensación de que Virxinia é unha cómplice absoluta de Castelao no periplo que vai desde a República, a guerra e o exilio, que é un periplo moi complicado, moi duro. E Virxinia, todas as testemunhas coinciden en que é unha acompañante extremadamente leal, extremadamente fiel, é a compañeira por excelencia dele. Eu creo que é un papel fundamental por moitas razóns, non? Eu creo que Castelao precisaba unha compañeira a súa altura intelectual coa que poder falar de moitos argumentos, ¿no? Nos, por exemplo, namoramos cando estábamos preparando os ensaios, ¿no? Cando estábamos preparando o filme, ¿no? Pasamos moitos meses pechados os tres, Xoán, Cris e máis eu, e lemos xuntos en voz alta as cartas de Virxinia tanto a Tero Pedraio como a Valentín Paz Andrade de Argentina
é unha cousa que eu aconsello a calquera persoa que este interesada na figura de Castelao, ¿no? Que descubra que a Virxinia, a súa compañera, a través desas cartas, ¿no? Nas que se amosa esta muller sensible, inteligente, retranqueira, ¿no? Entón, lendo esas cartas, un imagina porque realmente facían esa parella, ¿no? E podían complementarse así un o outro, ¿no? Despois unha parella que, claro, a min resultame unha vez máis terriblemente conmovedor e terriblemente admirable como foron quen de superar xuntos a perda dun fillo, que é algo que moi poucas parellas han feito. Normalmente a perda dun fillo supón automáticamente a ruptura da parella porque é moi difícil facerse cargo da dor do outro, ¿no? E aquí parece que os pegou máis, ¿no? Totalmente, sí, eso sí que está como moi, digamos, estudiado, analizado e parece bastante evidente, ¿no? Partindo dos seus propios das súas propias testemunhas. Digamos que ese momento de reconstrucción, pero tamén ese momento no que Castelao entende que a pesar de estar xa dende os comezos, ¿no? moi vencellado todo o momento galeguista, un momento que entende que a loita política, o compromiso político coa causa galeguista vai ser algo que dote de sentido a súa vida, ¿no? E que a encha por completo, totalmente inseparable tamén da súa actividade artística, etc. Virxinia súmase a isto, ¿no? Quero decir, non é unha espectadora, ¿no? Senón que o acompaña neste camiño, ¿no? E penso, isto xa é unha opinión personal, que en certa maneira este compromiso político se axudou os dous tamén non a superar, pero sí a transitar esta dor, ¿no? Pola perda do neno. Posiblemente. E en que medida son, Ángeles, importantes os escenarios? Que localizacións veremos en Antes de Nós? Pois mira, a rodaxe foi bastante tolemia porque rodamos en 30 localizacións diferentes en 9 concellos de Galicia. Por estas cousas do dificilísimo que é facer cine independente, máis cine independente en galego, ao final non acadamos os cartos para rodar na Bretaña, que era unha cousa que queríamos facer e ao final non puido ser, pero nos filmamos evidentemente en Rianxo, evidentemente en Pontevedra, e despois hai moitos lugares de Galicia que recrean outros lugares, ¿no? A Bretaña está rodada fundamentalmente na zona de Fisterra, ainda que hai unha parte tamén rodada no Concello da Estrada, da parte bretona, digamos, pero despois rodamos tamén en Silleda, fixemos interiores en Santiago, interiores naturais, quero decir, sempre interiores reais. Sí, é un pouquiño recrear esa Galiza campesina e mariñeira, mais tamén burguesa, ¿no? Pola súa, digamos, dobre ascripción, ¿no? O sea, el era un intelectual, el era unha persoa formada, el era unha persoa que tivera a fortuna de ir á universidade, que teña entrada, ¿no? Nos faladoiros da burguesía, pero ao mesmo tempo era un home do pobo, ¿no? E todo eso reflíctese na película, penso. A película vai ser presentada en Cannes antes de que chegue a gran pantalla. Non sei que supón para vos esta estrea, que esperades tamén da acollida da película. Pois non sei, home, estar en Cannes e estar en casa é un espazo que claramente hoxe un punto de encontro esencial para o cine galego e que acolla a preestrea da película, pois é unha honra, non? E é agradable. E respecto de como pode ser acollida a película, nin idea, hai sempre esa gran incógnita. Si hai a cousa de que Castelao é unha figura que leva consigo a controversia, non? E hai moitas veces esa idea de unha figura da que tiramos uns e tiran outros, non? E empezas a facer cábalas pois de como pode ser recibida, pero neso é moito mellor esperar a ver que se contan os espectadores que do que se trata, non? O que ti pretendías non importa o que se recibe, non? Ángeles. Moitos nervios, pero moitas ganas tamén. Sabemos que unha figura como Castelao
vai levantar moitísima conversa, vai producir moitísima conversa. Agordo que para ben, non ten por que ser de outro xeito. Eu outro día nun faladoiro da Universidade de Santiago de Compostela, no? Que se falábamos das adaptacións o cine de persoeiros, no? De figuras literarias galegas, decía que unha cousa que lín, no? Nestes días, que Castelao é un proceso histórico do que o Castelao real participou en certa medida durante certo tempo, pero xa pasaron moitos anos e Castelao é unha conversa aberta, no? Que non só fala dun ser humano excepcional que viviu a principios do século XX, no? E que mudou para sempre a cultura dese país, sino que fala de nós, de quen fomos, pero sobre todo de quen queremos ser, no? Conversa de Castelao sobre Castelao ten moito que ver con que queremos ser sobre o país, como país, eu aguardo con moita ilusión esta conversa. Pois nada, Ángeles, moitos éxitos con Antes de Nós, estamos desexando ver a película e moitas grazas por pasarte por aquí para contármelo. Unha aperta. A ti, unha aperta. Grazas tamén a ti, Pepe Coira, por atendernos, polo teu traballo e por querer compartilo aquí connosco na Ferida Aberta no 36. Veña, gracias a vos por o interés e por chamar, vale? Indico gordo. Indico. Chao. Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a todos e todas polas vosas achegas. No vindeiro capítulo afondamos no pensamento político e no significado da obra artística de Castelao. A chamada autonomía que hoxe instaurada somente foi posible grazas aos ímprobos esforzos de Castelao xa no exilio por resgatar das Cortes da República o texto do Estatuto plebiscitado e aprobado masivamente o 28 de xuño de 1936. Ao despedirse, dille: Ramón, abrazarte a ti e darlle unha aperta a Galicia. E cando chegues alá e vexas a risco, dalle unha labazada e tiro ao chan. A xente da xeración de Castelao evidentemente pelexaron pola dignificación do galego, pelexaron pola oficialización do galego, pelexaron porque o galego estivese na escola, pero non podían imaginar que o galego estivese en un risco de desaparecer. As adversidades da cultura galega eran inmensas, entón o esforzo destas persoas foi magnánimo e algo que nunca lle agradecemos. Xa sabes que podes atoparnos en iBooks, Spotify e YouTube. Ata cando queiras. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.